local televisión de cerceda Que tal, saúdos, moi boas tardes, señoras e señores, nesta xornada de martes, día 19 do mes de marzo, día de San Xosé, de, de, tamén das Xosefas, vamos a felicitarlos, pero tamén os pais que tamén teñen hoxe o seu día. Felicidades a todos, imos a comenzar hoxe na radio e na televisión de Cerceda a falarlles de que xa prácticamente está chea a viaxe programada polo Concello a Ourense, Ainda queda algunha praza. Falaremos do pleno que tivo lugar onte, tamén de un campus multideporte, o que se poden anotar. Mañan sería o último día. Falaremos da recollida de enseres metálicos e voluminosos, que será a principios do mes que ven. E tamén recordaremos da legalización dos galiñeiros en Galicia. Falaremos da Poseidon Reis, a que se poden anotar, e tamén de que sigue aberto o plazo para solicitar axudas para o Tero e Carné de conducir para xóvenes entre 18 e 30 anos. A ITV de Turismo se pode pasar o mes que ven aquí en Cerceda e a semana que ven, o lunes que ven, se pode doar sangue tamén no campo da feira de Cerceda. Tamén estamos nos últimos días para anotarse, o mellordito está aberto o plazo para anotarse a unha ruta de bicicleta de montaña que pasará e sairá por Cerceda. En canto ao tempo, pois decirles que para a xornada de mañán temos que falarlles de que seguiremos con tempo anticiclónico, con algúnas bretemas, nevos que poden ser persistentes, pero as temperaturas van a seguir ascendendo. Comezando a crónica da xornada, recordamos yes, que apenas quedan dúas prazas libres para a próxima viaxe programada polo Concello á cidade de Ourense e a Ribeira Sacra, con visita de bodegas. Vai a ser o 13 e 14 de abril este domín, este lunes, é decir, onte abría o plazo para anotarse e a día de hoxe xa a media mañan tan só quedaban dúas plazas para un autocar. Eh, se si alguén quere que sepa que aínda pode anotarse se si quedan libres esas dúas plazas ou por se si acaso en listaxe de espera. Unha excursión a Ourense, insistimos, que será o 13 e 14 de abril, donde se vai a visitar a cidade de Ourense, os seus lugares máis emblemáticos, pero tamén a Ribeira Sacra, con unha visita a bodegas e tamén unha viaxe en Catamarán pola Ribeira Sacra. O precio é de 170 euros que incluye todo, hotel, comida, visitas guiadas, visitas a bodegas e viaxe en Catamarán. Insistimos que o prazo abriu onte e estará aberta ata este Benres, pero prácticamente está xa chea. Unha excursión que será 13 e 14 de abril e xe anticipamos tamén que eh, máis adiante, no mes de maio, volverá a haber outra excursión que ten o prazo, aínda non está aberto, pero vai a ser xa de varios días, de cinco días, unha excursión a Cantabria e o Parque de, Parque de Cabárceno e os Picos de Europa. Serán os días 24, 25, 26, 27 e 28 de maio. Aquí o precio de 360 euros que incluye o hotel, as comidas, visitas guiadas, parque de Cabárceno e os picos de Europa. Aquí nesta aínda non abriu o plazo. Na xornada de onte tiña lugar un pleno extraordinario convocado polo Concello de Cerceda donde a Corporación Municipal Cercedense se reuniu sobre a unha e media da tarde con carácter extraordinario, como decíamos, donde tiveron só un punto no orden do día, que era en apenas 25 minutos se aprobaron as contas xeral correspondente ao peche de exercicio 2022. Estiveron presentes todos os concelleiros, a Gas, eh conselhe, unha concelleira do Partido Socialista, Cristina Capelán e o portavoz do BNG, Alberto Sánchez. Seguindo, segundo informou no propio pleno o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, o concello quedou cun remanente líquido de tesorería en de 1000 de un de, en este caso de 1.261.906 euros o peche de 2022 unha situación semellante ao peche de 2021 onde foron 1.700.000. Por a súa parte, o portavoz ou un dos vocais do Partido Popular, Alfonso Mosquera, chamou a atención por nóminas, facturas e partidas que contaban con reparos de intervención. Como decíamos, en apenas 25 minutos a proposta saiu adiante cos votos a favor do Partido Socialista, oito, e a abstención dos tres representantes do Partido Popular. Un pleno que, como poden comprobar, se transmitido onte en directo na televisión na radio de Cerceda. Poden seguilo tamén, se queren, na nosa página web rtvcerceda.com en Youtube. Falamos de un campus multideporte, especialmente tamén de Balomán, que vai a ter lugar na Semana Santa, semana que ven, en concretos días 25, 26 e 27 de marzo e o día 1 de abril. Aproveitando que é Semana Santa e non hai colexo, na Polideportiva Municipal de Cerceda vai a ter lugar polas mañáns de 10 da mañán a 2 da tarde durante eses días para edades comprendidas entre os 5 e 14 anos un campus de multideporte con plazas limitadas. O precio é de 45 euros. E 35 euros no caso de que sexa un segundo irmán O plazo para anotarse remata mañán, mércores, día 20 de marzo Se van a facer xogos predeportivos, deportivos balomán E habrá obradoiros, un mini torneo e camisetas de agasallo Para anotarse, para inscribirse, poden facelo si queren Na correo electrónico campussumate.gmail.com Ou nos teléfonos 686 27 52 04 ou no 647 54 daza 745 este último se si o desexan por WhatsApp. Recordámoslles tamén, e faramos da recollida de enseres metálicos e voluminosos, porque se comunica que neste mes de marzo, o último Benres de mes, é festivo venres Santo, polo que a recollida de enseres voluminosos, que soen ser os últimos Benres de mes, se vai a pospoñer para o día 2 de abril, que ven sendo martes 2 de abril. Os interesados deben volver a chamar como é habitual, previamente o teléfono da empresa concesionaria para decirlle o lugar donde van a depositalo e a cantidade. Poden chamar ao teléfono 639-200-204. Volvemos a insistirlles de a legalización dos galiñeiros que obriga a nova lei a evitar así posibles multas, segundo o Real Decreto do 27 de xullo do Ministerio en Madrid, compre registrar as explotacións avícolas existentes en todos os concellos de Galicia. Con respecto a esta normativa, informar que está obrigado ou obriga a facelo en todas as explotacións, en todos os galiñeiros adicados ao autoconsumo. Ademais de non comercializar coa carne ou cos ovos, o número de aves das explotacións de autoconsumo non deben ser superiores a 30. O incumprimento desta medida pode dar lugar a sancións e incluso presentar incluso aparte de sancións, non poder comprar material, o pens, pienso ou galiñas para o galiñeiro. É preciso presentar o código que van a recibir para poder facer eh, compras para o curral. No caso das explotacións que comercialicen os ovos ou a carne, ademais, deben de cubrir máis impresos. Pois ben, ese impreso que deben de cubrir poden facelo a través da Xunta de Galicia, cubrindo na súa páxina web da sede.xunta.es, aí pode, .gal, aí poden atopar ese impreso que deben cubrir. A Xunta de Galicia, pola súa parte, presentou varias alegacións contra esta norma. As solicitudes de regularizar os galiñeiros de autoconsumo se están acumulando nas oficinas rurais. Poden facelo, como decimos, ou ben a través da sede electrónica da Xunta de Galicia enchendo un impreso que hai que rellenar ou poden facelo directamente si desexen eh, en este caso nunha oficina de cámara agraria o registro online ou unha oficina de cámara agraria esta é a normativa que agora deben cumplir aquelas persoas que teñan gariñas na casa E falamos unha vez máis da terceira edición da Pose de un Reis, desa carrera de obstáculos que ten Cerceda como centro para eh, disfrutar de unha proba deportiva de donde xa foron máis de 700 os aletas que se inscribiron. Proba de obstáculos que ten como epicentro no Parque Acuático de Cerceda. De aí e os seus arredores. En este caso será o 25 de maio. De novo será xusto cando abra o parque acuático 25 de maio a semana anterior. Unha proba que vai a ter a modalidade de profesionais de élite ou de popular. En este caso a día de a semana pasada, segundo nos comunicaba Alberto, nos comunicaba en este caso eh o encargado eh, responsable de AOCR Cerceda que Álvaro Sánchez, que se encarga de organizar a proba, pois as eran máis de 700 as persoas inscritas, un récord que está aí en 700 pouco e que pretenden batir neste ano. Unha proba que forma parte da liga Ócara Galicia, pero noutras ligas e incluso é valideiro clasificatorio para un Mundial de California. Tercera edición da Poseidon Race, que volverá Apunta a volver a ser un éxito rotundo de participación, tanto de cuantitativamente, en número, como en calidad, ya que se están inscribiendo, pues, campeones de España, incluso campeones también de Europa. Pueden inscribirse a través de ccnorte.com. Recordamos tamén que a Xunta de Galicia ten aberto plazo para as axudas a aqueles xóvenes que queiran obter o carné de conducir. A Xunta presentou esta nova convocatoria das axudas para facilitar a obtención dos permisos de conducción nas clases B, C e D. Se trata dunhas subvencións coas que se pretende mellorar a autonomía, mobilidade e empleabilidade dos xóvenes galegos. Unhas axudas que poden chegar, dependendo que permiso sea, que carné sea, ata os 1. 200 euros. En calquera caso, para xóvenes de entre 18 e 30 anos, se si desexan sacar o carné B ou de conducir o carné B, a axuda pode ser de 400 euros. No caso de que queiran o permiso de condución C, pode ser de 650 euros e para o D poden ser de 1.300 euros. Para acceder a estas axudas, no carné de conducir, é necesario solicitalas a través de internet na sede.xunta.gal e a ITV de turismo, se si vostede está pendente de pasar a revisión do seu vehículo, que sepa que no mes que ven, no mes de abril, os días 25, 26 e 29 de abril, estará a unidade móvil da empresa Supervisión e Control nos aparcamentos superiores do parque acuático. Si queren cita previa, lembren que hai un teléfono que ten coste a chamada que é o 902 30 90 00, ou de xeito gratuito na súa página web www.sictv.com. O próximo lunes se pode doar sangue en Cerceda. O lunes día 25, pola tarde, de 4 a 9, se pode doar sangue no campo da feira de Cerceda. Aí estará o autocar, o clásico autocar blanco doados para dende as 4, atas 9, o lunes que ven, 25, recoller a solidaridade dos veciños que o desexen. Recordámoslles tamén que a Diputación Coruñesa organiza unha ruta de bicicleta de montaña eh, chamada Ruta BTT dos Encoros que sairá e chegará a Cerceda o día 20 de abril. O plazo para anotarse está aberto e gratuito. Hai 200 plazas e a ruta sairá dende as instalacións deportivas do Roxo para percorrer Ordes, Carral e Abegondo e de volta de xeito circular de novo para Cerceda, onde se pasa polos embalses de Vila Serén, de Beche e polo lago das Encrobas. Como onte de lunes, por motivo do pleno, non, podo, non pudo haber informativo, hoxe imonos a recordar os resultados deportivos da fin de semana dos nosos equipos donde foi a Ciaga a Liga para os equipos da terceira Galicia Cercedenses, xa que o Bisantoña goleou o Queixas por cinco tantos a un, tivo un mal día o Queixas, Bisantoña cinco, Queixas un, o tanto de Cotelo, único do acadado polo Queixas, un Queixas, lembren que estaba encabezando coa Azure esa clasificación e caía derrotado por 5 a 1 contra o eh Bis Antoña na xornada do domingo. Pola súa parte o Rodís empataba na casa contra o Mesía cero tantos o Oza Cesures vencía por dous tantos a cero o San Martiño, mentras que o Atlético Cercedense, tamén loitando polo ascenso, perdía na casa, se veía sorprendido polo Aranga, Atlético Cercedense 1, Aranga 3. Tres foi o resultado o tanto elético cedense de Chousa tampouco chegou ni siquiera para puntuar Así a clasificación agora encabezado en solitario polo Oza Cesuras e aí xa está despois o Queixas eh, Atlético Cercedense, pero xa tamén se meteu polo medio máis equipos que aspiran a estar arriba, como é o caso do Aranga ou preto tamén o Bisantoña. Nos dimos que o fútbol de base do Atlético Cercedense, os xuvenis do Atlético Cercedense vencían claramente o Ordes. Atlético Cercedense 4, Ordes B. Os tantos do Cercedense conseguidos dous por Daniel, outro por Sergio e outro por Nicolás. Os cadetes eh, perdían en Carballo, Bergantiños de 2, Alético Cercedense, cadete 0. Os infantís descansaron e os máis pequenos, os Alevins, gañaban en Betanzos. Betanzos, C, 0, Alético Cercedense, Alevín, 3. Os Benxamines descansaron e os Prebenxamines venceron tamén en Betanzos. Betanzos, 1, Alético Cercedense, Prebenxamín, 3. No fútbol de veteranos, na segunda división de veteranos, houbo un Cerceda, un Larín, tres derrota dos veteranos do Cerceda na casa contra o Larín. Mentre que na terceira división de veteranos, nas fases de ascenso, o San Martiño perdía pola mínima co seu rival directo, o batallador San Martiño 0, batallador 1, mentre que Rodís vencía, en cabeza agora, a fase de ascenso, veteranos do Aranga 1, Rodís 3 en este caso o gol ha cadado en este caso os, os, os Rodis a victoria eh, significa evidentemente que siguen na loita entre a primeira posición polo ascenso En canto a Liga de Padel pois recordar que os dous equipos de Cerceda caían derrotados. O Terceda Padel Femenino perdía pola mínima, 2 a 3 na casa contra o ASM Palante, mentras que o Equipo Masculino tamén perdía pola mínima na casa. Terceda Padel Masculino, 2, Padel Pista, 7, 3. E xa rematamos co tempo. Durante mañán Mercores, Galicia vai a quedar influenciada polo embolsamento de aire frío en altura que vai a descolgar unha circulación atmosférica. Que quere decir isto? Que para mañan seguiremos unha situación semellante a de hoxe, alternancia de nubes e claros, pero haberá neboas a primeiras horas da mañar nas comarcas do interior, pero que se irán disipando, quedando ceus con intervalos de nubes e claros e pola tarde, en este caso, as temperaturas van a sufrir un ascenso. As mínimas van a descender, pero as máximas van a ascender. O vento soprado norte, noroeste, moderado, con refachos de fortes no litoral de Fisterra. Pois con un tempo que vai a continuar así nos próximos días, rematamos o informativo de Oxenada. Nada máis, gracias pola súa compañía. Mañán voltamos. Saúdos na radio, está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos, na televisión Manuel Iris, na redacción en que desfalou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus. thank you